Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Bienvenidos de nuevo a Ez Express, somos Diego y Andrea. No control, Eduardo, David y Carlos. Hoy acompáñanos a otro lector de inglés de nuestro instituto. La semana pasada tivemos a Mitch, esta semana estamos con Egis, que en este caso es nativo de Lituania. Bueno, vamos a empezar preguntándote cómo decidiste vivir a España. Hola, que mi hermana vive en España, en sur de España, entonces yo decidí venir a España y que yo sabía, yo sé un poco español, por eso es una otra razón que yo estoy aquí. ¿Qué estudiabas antes de venir? Antes de venir yo acabé universidad de pedagogía en Vilnius. Yo estudié filología inglesa y más como ser profesor de inglés. Entonces, ¿gustas esta experiencia de ser profesor? Sí, claro, me gusta mucho y para mí es nueva experiencia y, como se dice, cada experiencia es buena. Ahora que estás aquí en Galicia, ¿qué es lo que más te gusta de esta zona? Me gusta mucho naturaleza aquí, porque cuando estuve en sur de España estaba todo gris, ahora está verde, aquí está verde todo y la gente me gusta también. ¿Qué más? La comida aquí también me encanta. Ahora una pregunta obligada, ¿qué es lo que más botas de menos de Lituania? Mis amigos y mi familia, creo que es nada más. ¿Cuáles son las principales diferencias que encuentras entre España y de Lituania? Diferencias hay diferente gente y son más tristes. La gente es más triste en Lituania. Yo creo es porque la clima, porque en Lituania llueve mucho, no hay sol muchos días, que la gente en Lituania es más triste y mi amigo de Irlanda también piensa por eso, que dice que en Irlanda la gente es más triste por el clima, que estoy de acuerdo con él. Y por eso pienso aquí en España la gente es más feliz y son más amables. ¿Y qué más? ¿Qué diferencias? Y una diferencia que de 2 hasta 5 nadie trabaja. A mí es cosa rara. Fixeches aquí amigos. Falabas antes de un amigo irlandés. No sé si lo conocías. Sí. Mi amigo irlandés es compañero de mi piso. Y vivo con 2 italianos que son de Erasmus. Y conozco mucha gente de Erasmus, estudiantes. Pero no mucho gallegos. Pocos gallegos. Bueno, por último, ¿repetirías la experiencia de ser profesor aquí en Galicia? Claro, porque me gusta aquí enseñar, como dice Mitch, formar las mentes. Y la gente es amable a mí y me gusta la vida aquí. Pues muchas gracias a seguir adelante en no instituto. Esperemos que esta experiencia te sirva para moitas outras máis. Muchas gracias. Bueno, xa contamos que a presenza duns alumnos de cuarto e de segundo da ESO que nos van a falar sobre o Instituto de Facer Diálogos Humorísticos. Hola, bons días e benvidos ao programa no cal informaremos o que pensen os alumnos do Instituto Manuel Murguía sobre diversos temas. Agora vamos a preguntar a este rapaz. Hola, bons días. Estamos co radio e queríamos vos facer unhas preguntas. En que curso estás? Hola, estoy en primero de ESO. Muy bien, ¿cómo te llamas? Chámame Kevin.
Podesme dicir que é o que máis te gusta do noso instituto? Pois a min gustame moito xogar o ping-pong nos recreos. E crees que podríamos facer algo para mellorar iso? Sí, podríamos facer clases extraescolares de ping-pong. Bueno, vexo que che gustan moitos deportes. Gústache algún deporte máis dos que se practican? Sí, o fútbol e o baloncesto. Moi ben. Pois moitas grazas pola túa opinión. De nada. Agora cedo yo sitio a miña compañeira Cindy. Gracias, Alexia. Ahora vamos a preguntar a esta rapaz. Hola, bons días. Podemos che facer unhas preguntas? Hola, bons días. Sí, claro. O que ti queiras. Primeiro, gustaríame saber como te chamas e en que curso estás. Chamo-me Lina e estou en cuarto da ESO. Bueno, pois mira, Lina, estamos nun programa de radio e queríamos saber o que pensas. Moi ben. Entón, dime, que é o que máis te gusta do noso instituto? O que máis me gusta do instituto? Pois a cafetería. E por que che gusta a cafetería? Gústame a cafetería porque cando saes ao recreo podes mercar o que ti queiras. Que cambiarías da cafetería? Que cambiaría a cafetería? Pois que me gustaría que fose máis grande e que houvese máis xente a traballar. Por que queres que colla máis xente a traballar? Porque no instituto somos moitos rapaces e no primeiro recreo a cafetería sempre estaba rotada e tes que pasar máis da mitade do recreo esperando para poder mercar algo e logo pasache o mesmo co segundo recreo. Estou completamente de acordo. A parte da cafetería, cambiarías algo máis do instituto? Do instituto, pois sí. Gustaríame que para os alumnos que rematan cuarto da ESO fixeran unha especie de excursión en a cal pudéramos ir uns días fora de Galicia. Vale, moitas gracias por compartir connosco a túa opinión. De nada. Ahora, se che parece ben, Alexia, vamos a preguntar a outra persoa, pero esta vez vamos a ver que opinan do interior do noso instituto. Que che parece? Pois parece unha moi boa idea. Vou a preguntar a outro rapaz, a ver que pensa. Bos días. Perdoa que te corrixa, pero non son tan bos. Tens razón, Adrián. Ti cala a boca, Souto. E logo porque non son tan bos días, Adrián? A ti que che parece? Porque ti estás con nós. Que dis tío? Ti cala, gaiteiro. Son o presentador de Radio Mainantes. Imos pasar a tertulia semanal, tema do día, o perigo dos partes de apercibimento no instituto. É verdade, é un perigo de moito cara. O carallo non, a gaita que por algo son gaiteiro. Son o máis ameazado polo profe de galego cos partes de apercibimento, xunto con Darío. Eu quero tocar a gaita. Non, porque senón cascanche un parte de apercibimento. Ti cala, pailán. Bueno, xa de paso, que iso? Unha merda, que vai ser? Eu estou con Maia. Bueno, con Pablo, porque sou tan pedazo de pailán. Vas falar ti, que tes o Guinness World Record o máis parvo da historia. Que dura, eu me tire. Cambiemos de tema. Ui, este quere tocar a gaita. Agora, unha breve actuación do gaiteiro máis internacional de España. Con todos vós, Pablo Vázquez. Pareceme que hai un erro, papel. Liches o papel do gaiteiro menos internacional de España. Coño, é certo, mellor dito corríxome. O gaiteiro menos internacional de España e do resto de Europa. Pablo Vázquez. Deixolles cunha breve actuación de Pablo Gaiteiro. Cala, paspam! Oi, que carallo. E cando imos ao gaiteiro? Cando os cangrexos teñen bigote. É dicir, máis ou menos cando Pablo saiba tocar a gaita. Pero si que sei. Como sempre di miña avoa, mentir é malo. Ola, bons días a todo o mundo. Outro día compramos a miña familia e máis eu unha televisión nova. E cando li o manual de instruccións, isto foi o que pensei. Os manuais de instruccións son un dos xéneros literarios menos cultivados. O meu consello para os amantes da lectura é que compren unha televisión nova. Que lean o manual dunha Panasonic Skintrish con Digital Scan. Eso sí que é unha lectura densa. É a cousa que menos apetece ler do mundo. Tes diante unha televisión nova e un manual do tamaño dun bidé. Queres xogar coa tele e o último que queres é poñerte a ler un tocho que parece o temario dunha oposición. Plantéxaseche a dúda. Leo as instruccións da tele ou fágome notario. Por iso, case todos os notarios non ven a tele. Non é que non lles guste, é que tiveron que elixir e agora non saben como encendela. O manual de instruccións dun teléfono móvil é como un libro de Stephen King. No tempo en que te estudas as instruccións do móvil, sacas a carreira de teleco e fas o teu propio teléfono. A razón deste grosor é que ven en 15 linguas distintas. En G, B, E, N, L, D, K, G, R, S, F, T, R e outras. Grazas a eso, aprendemos idiomas e sabemos que instruccións de seguridade dice Safety Notes, Conseils de Seguridade, Medidas de Segurança, Anguinheim, Burwelgen, Siswenshwe e outras. Ler o manual de instruccións é tranquilizador.
Antes de comprar a tele, estás no Carrefour todo indeciso. Compra a Panasonic ou a Philips? A Philips, a Panasonic... Veña, a Philips. Non, mellor a Panasonic. Logo, chegas a casa preocupado. Acertaría? Abres o manual e pon: Noraboa por adquirir este excelente produto Panasonic. E ti: Buf, menos mal. Imaginades que mercara a Philips? Abres o manual e les: Oh, me cachis, vosté tiña que ter mercado a outra. Despois, pasa un tema práctico. Como poñer as pilas ao mando? Vale, seino, exáltalo. Acendido, exáltalo. Subir volume, cambiar canal, sábelo todo. Vas pasando follas cardiante ata que che pon: Sintonización Cooling Flicker VCR AV2. A ver se é que me pasei a outro idioma. E retrocedes. Subir volume a través do VCR. Que é VCR? Vas cara atrás e outra vez: Noraboa por adquirir este excelente produto Panasonic. Veste forzado a comenzar de cero, pouco a pouco, pero sen ler, fixándote nos debuxos. O problema é que os debuxiños só explican as cousas obvias. Ilustran as cousas que tal vez non saiba alguén que non sepa ler, como, por exemplo, para conservar a calidad das súas cintas, non as tira o lume. E debuxa unha cinta de vídeo, triste, porque tiraron o lume. Se as pilas soltan un líquido visgoso e amarelo, non o coma. E o debuxo dun señor tamos unha pila, tachado. Todo o que ten botóns ten manual de instruccións, ata as camisas, pero as levan cosidas. Lavar a man, máximo 30 graus, non usar lesivia, secado curto, etc. E logo aparecen uns xeroglíficos que son un cubo, un triángulo tachado, un círculo, dentro un cadrado, que a saber que significan. Nos manuais de instruccións, as últimas páxinas teñen o máis curioso, as posibles avarías. E o triunfo da evidencia. Se un trade non funcione, comprobe que está enchufado. A que vai ser que non estaba enchufado. E ese señor deixa de ter un trade. A mensaxe tería que ser: Se un trade non funciona, deixo aí, que non pasa nada. Finalmente, collemos o manual de instruccións e o metemos nunha carpeta ou nun caixón onde están todos os manuais de instruccións de todo o que hai na casa. O da tele, o da batedora, o do microondas, o da lavadora. Este último, non sei porqué, pero veo nunha bolsiña. Debe ser para que se non se molle na lavadora, se encende dentro da caixa e se ponga a lavar soa. Para que guardamos os manuais de instruccións? Por se algún día olvidásemos como se usa o microondas? Non, guardámolos porque son o máis parecido a perra roseta que temos hoxe en día. E se algún día se extingue a nosa civilización, os arqueólogos poderán traducir os nosos periódicos e as noticias de hoxe como manual de instruccións dunha lavadora. Portémonos ben para que cando os señores do futuro lean os nosos periódicos non nos caia cara de vergoña. Por último, imos co concurso do cadáver exquisito, que hoxe o vai completar Gustavo. Recordo a frase: non é tan fero o león se o peiteamos antes de botarlle suavizante. Eso dijo a Cegoña antes de montar unha academia de perruquería. Bueno, pois isto foi todo por hoxe. Vémonos a semana que ven aquí en Dez Express. Recordade que podedes escoitarnos a través da páxina do Instituto. Vémonos. Dez Express. A información do IES Manuel Murguía en 10 minutos.